Dos máis de 2.850 kilómetros de vías de titularidade provincial que ten Ourense, máis de 1.000, requiren actuación do Plan de Viabilidade Invernal da Deputación. Desas estradas, 700 kilómetros están por riba dos 700 metros. A institución provincial, na súa aposta pola prestación de servizos de maneira directa, pon en marcha, chegadas estas datas, esta actuación con medios propios e persoal propio. E unha das cousas que sempre se lle achaca á Diputación é que a Diputación gasta moito en persoal e en gasto corrente, pero que persoal non é persoal solamente de oficinas, que é absolutamente necesario. Persoal é todo este persoal que está aquí, e o persoal que recolle o lixo, e ese persoal que está mantendo as vías, e ese persoal que está formando parte destas brigadas de intervención, ese persoal que axuda aos concellos, e que axuda, que por suposto mantén eses 1.850 kilómetros de vías provinciais absolutamente necesarias para vertebrar a provincia, é persoal de prestación directa, non é persoal de empresas. En paralelo tamén se realiza a adquisición de fundentes. É unha adquisición, evidentemente, que se fai en condicións ventaxosas para os concellos porque as adquire a Diputación e ao compralos, evidentemente, nunha cantidade moi importante, pois ten unha economía de costos máis reducida e bueno, decir que é unha liña de colaboración que tamén cada vez ten máis éxito e volvemos a estar outra vez en casi 6 de cada 9 concellos, son 57 concellos porque se sumaron 10 neste último ano esta campaña e, por lo tanto, estamos en eso, 57 de 92, se excluímos a capital, que non, e os que non son obxecto prácticamente a totalidade dos concellos que necesitan realmente desta cooperación, utilizan a Diputación como un medio útil para levar a cabo esta labor, esta prestación.